Colas interminables, nervios, carreiras para ser os primeiros en firmar o contrato. Coa chegada do verán chega unha das épocas máis estresantes para os universitarios, encontrar piso para o curso que ven. E que os datos non están da súa parte. Segundo o último estudo do portal Fotocasa, o prezo do alugueiro está en máximos históricos, despois de aumentar un 4,4% no último ano, unha suba que xa se nota en moitos petos. Empezamos pagando 130 ou 140 polo piso e acabamos pagando 180, 190, máis ou menos. Non se confundan, que sexan máis caros non significa que sexan mellores. Moitos caseiros aproveitan a crise actual da vivenda para cobrar pisos insalubres e mesmo inseguros a prezo de ouro. A xente quizás aproveitase un pouco de que hai moitísimos estudiantes e pisos que non valen para nada, pisos que están sucios, están rotos por todos lados e piden unha barbaridade de cartos. As malas condicións e os prezos abusivos están obrigando a moitos mozos a cambiar as rúas do centro polas aforas, nas que tamén empezan a escasear os pisos accesibles. Moitos dos estudiantes agora, pois, en vez de vivir no centro de Santiago, que é moi caro, pois vanse para Bertamiráns, para Milladoiro, aínda que está subindo tamén moito o precio de Milladoiro e complícase incluso pillar o piso aí. A carreira polo alugueiro xa comezou e para moitos estudantes conseguir unha vivenda digna e a un prezo asumible estáse convertendo no exame máis difícil de aprobar.